É o caso de Marina, na zona da Pousadeira, en Rianxiño. A súa casa foi onte un ir e vir de xente, familiares, amigos e veciños anónimos, pero tamén numerosos medios. Todos eles acudiron na súa axuda para evitar que as lapas devorasen a súa vivenda. A piques estivo, quedándose a apenas centímetros. As mangueiras evitárono, e a todos eles dalle agora as grazas. Que aparece xente que nunca trataste con ela ou que nunca vistes, e aparece xente que che está botando unha man, os de Protección Civil encantadores, os bomberos igual, a Guardia Civil igual, e toda a xente que veu a concelleira do Concello, xénteste protexida. Eu antes non me sentía nada desprotexida, e aparte daqui, esta finca é grande, sabía que non iba a pasarme nada. Marchaba e punto, a casa é unha casa, tampouco lle dou máis valor, Pero sobre todo Marina non podía agochar o seu enfado, segundo ela contra aqueles propietarios con terreos en desbrozar a carón das vivendas e contra os que a administración non actúa. E estou enfadada que a xente que non limpa e que a administración que parece que lle vas dicir que che veñan limpar e te encontras como que estás exixindo algo raro e non é nada raro, o lógico é que che veñan a limpar. O meu enfado realmente é porque non se atenden á limpeza dos montes. Non moi lonxe de alí, na zona da Pedreira, compartimos tamén uns minutos con Emilio, xubilado do sector madeireiro. Nos seus ollos podía verse a emoción e o medo vividos. O lume estivo a piques tamén de chegar á súa casa. Moi rápido, porque estaba o lume lá na quinta puñeta, e que a mesma empeza a arder aquí embaixo, e daqui xa pasou para outra na finca de lá, e aquí houve moita xente, coches, máis de 50 coches por aquí, por unha parte, por outra, a xente, moita axuda, sí. A de onte foi a segunda vez que veu o lume preto. No 2006 a cousa foi aínda peor. Tiveron que desaloxalo xunto á súa muller, a causa do intenso fume. Xa tivemos outra que foi peor, que ainda ardeu por aquí. Daquela ardeu por aquí, daquela íbamos lá a muller, tivémonos que levar a Santiago, estar lá un día ainda, polo fume, uns 4 ou 5 días da garganta atacado, pero desta vez, bueno, foi mandarme xa rapidamente, e levámoslo ao médico, e eu non, pois métese na casa, e metime na casa, non me pasou nada. Foron únicamente 2 exemplos dos moitos máis que houbo noutras zonas e lugares do concello, como é o caso de Cabanas, Meiquiz, Ors, Somozo ou Burés. Un testemuño da loita e da unión fronte á adversidade.